Hai uns días lin nun de Instagram dun psicólogo e dicía moi ben, dicía, estamos convertindo o patriarcado nun tema clínico, dicía el como psicólogo, e falaba de todo este tema de como medrou o dos apegos, o que falo eu sempre, non? E ao final aquilo que é un comportamento patriarcal, machista, donde as mulleres cargan cos coidados, agora emocionais, e eles despreocúpanse, están no egoísmo a súa vida, e, pois, poñémoslle o nome do apego, chamámoslle irresponsabilidade afectiva a un comportamento que é violencia emocional, e lavámoslle un pouco a cara. O patriarcado. E, ademais, colocamos ás mulleres responsables do que nos dicían as aboas, e que os homes hai que educalos. É dicir, a facer agora unha educación emocional cando ti te arrimas a un home. Porque resulta que o sábado atopei un artigo en el diario.es, que o titular di: baja disponibilidad emocional o falta de entrega, los muros masculinos que sabotean las relaciones. Baixa disponibilidade emocional é falta de coidados. E sí que fala de que non hai relacións igualitarias. E a min aquí xa arranquei e digo, vou ler a ver como nos contan agora isto sin que se ofenda ningún señor. Para que diga, a ver, tranquilo, podes seguir sendo un egoísta. Non eres tú, es el patriarcado que te ha hecho así. Tranquilo, vale. E gustoume porque poñen aquí 3 casos e digo, vai por Dios, pasáramos 3. Para cando me din, é que escolles ti mal, vou dicir, non escollo eu mal, é que pasa ya todas. Cassandra le propone a su novio Julián vivir juntos. Él le dice que no, ni ahora ni en un tiempo, aunque quizás sí a largo plazo. Cuando ella intenta indagar sobre qué le inquieta a su pareja y sobre el significado concreto de ese largo plazo, él no contesta o no desarrolla su respuesta. Julián, poñamos son xente nova, está moi ben na casa de súa nai, sabes? E cando quere poñelo collón ao quente, ten a Cassandra. Que problema ten? Daniel se compromete con Danae, su pareja, a hacer 3 cosas importantes para ella. A pesar del cariño y hasta de la ilusión que transmite por la relación, Daniel no cumple con ninguna de ellas o no por completo. Hai unha brecha entre su discurso afectivo e su práctica. Vaya, tamén me pasou. Non, tamén me pasou. Eu tive unha relación e quedei aí esperando polas 3 cousas que íamos facer. Vaya por Dios. Ves, non son tan rara. Pásame o que lle pasa a todo o mundo. E despois, Emma sabe que Jonás la quiere, pero non hai manera de que él exprese abertamente lo que siente. Ella percibe una resistencia constante por parte de su pareja a expresarle abiertamente el amor que siente por ella. A rendirse a las emociones está. Vamos a ver. Querida Emma, este que te queren, está moi ben sempre preguntar para qué. Porque Julián quere a Cassandra para poñer o collón ao quente a veces. ¿Sí? Daniel quere a Danae porque a él lle dá a gana. Porque as 3 cousas que a ela si lle apetece facer, por non as fan. E o teu Jonás, pois nada, que non che di que te quere, porque que sabe el o que quere? El agora está aí. Pero, quérete para qué? Porque pensei, isto é de rapazada, pero resulta que non. Di, veo muchos hombres de entre 40 y 50 años tremendamente cómodos en la conexión de esos primeros meses. Pero a la que hay que dar ese paso de ver a tu pareja, ver sus necesidades, sostenerlas, pierden esa comodidad. Home, claro, cando a cousa pasa de só usar a persoa, cona, vamos falar claro,
e a persoa quere compromiso, compromiso non quere dicir que lle prometas amor eterno, quere compromiso de que se estás aí, pode contar contigo. Home, son os altos estándares. Perden a comodidade, as mujeres creen que ellos cambian cando les damos tiempo, espacio. Pero eso depende de ellos e de sus capacidades. O que vos digo eu? O máis deles nos acabaron de criar. E ao final é un adulto discapacitado afectivamente. É que me encanta que diga que non teñen capacidades, claro que non. Sabes? É como a nivel afectivo, non sei, é como se lle enllasaron aí a perna e tivo aí enllasada desde os 14 aos 40, que fala aquí. E cando quitan o yeso non lle domea. O xoello non lle domea. Hostia. E hai como unha especie de lavado de que iso é egoísmo. É usar as mulleres. É usar as mulleres para divertirse, para o que a eles lle apetece facer, non para o que lle apetece a elas, para sexo, por suposto. Ao principio están moi cómodos, sí? Pero na que ela resulta que é un ser humano que ten necesidades e lle pasan cousas, digo aquí, perden a comodidade, home, di. A la que ella expresa sus propias necesidades, ellos responden a la defensiva. Botalle a culpa a socialización, ¿sí? Les cuesta sostener esa sensación de mirarse a ellos mismos, vaya por Dios. No están acostumbrados a estar en contacto con sus emociones. Apenas tienen recursos para sostener la sensación de rechazo, de no sentirse adecuados o suficientes. Vamos a explicarlo así. Non teñen recursos para vincularse. É menos que as mulleres. Porque estades falando de patriarcado e estáse vos olvidando dicir que non son quen de vernos como seres humanos completos. La forma de volver al control de la relación, por decirlo así, es señalando a la mujer, cuestionarla, decir que el problema es suyo o justificarse en que ellos son así. En yo soy así hay mucha rigidez. Esconde una parte muy vulnerable. Es no querer reconocer que hay algo que interpela a uno y para eso se pone una coraza que dice yo bien, los demás mal. Señalalas a elas, no me lo digas. Todas as tipas que as que estivo ou estaban tolas ou pedían demais. Por exemplo, pedían que xa que levas aí 1 ano, 2 anos na miña vida, porque sexas unha persoa funcional na miña vida. No. A ver se vai ser que me estás usando, meu amigo. Para cando ti queres, para cando ti tes unha necesidade, para cando a ti non queres estar só. Pero cando a min me pasa o mesmo, é que non sei nin para que escriben isto, que é unha posición simbólica de poder. Bueno, está ben. É que lles permite crear relaciones en las que ellos reciben más cuidados y marcan el ritmo. No expresar determinadas cosas, no ser del todo claro, no compartir su mundo interior, se o ten, porque ao mellor nin o explorou el, esa falta de claridad y frecuencia permite sentirse a salvo. Marcan ellos los ritmos, evitan quedar en mal lugar, bueno, ao mellor parece yo a eles, pero bueno, eludir compromisos y las consecuencias de sus actos. E non eluden as consecuencias dos seus actos, eluden a culpa. As consecuencias pasan igual. As persoas, as mulleres coas que se vinculan, sufren as consecuencias de ter na súa vida unha persoa que non as ve, que non as coida, que non se preocupa por elas e que acaba sendo unha carga. As persoas que están na túa vida, que non son recíprocas, son para ti unha carga. Un dos psicólogos di: generar incertidumbre o mantener oculta cierta información, é dicir, ser un falso e un mentireiro, é que de verdad, sí.
permite a algunos hombres generar curiosidad, enganche y más disposición por parte de las mujeres para intentar llegar a ellos. Quedouche moi ben escrito. Pero isto resúmese dicindo manipular permítelle aos homes ter mulleres dispoñibles. Manipular é unha forma de violencia emocional. A violencia permítelles controlar as mulleres. Uau! Señor experto en espertoloxía, acaba de... Pero como hai que escribilo sin ofender aos homes, pois claro, en fin. Aquí, outra vez, el amor heterosexual termina por ser el lugar en el que se reproducen las desigualdades. Hombre, a ver, tamén acabamos de descubrir o mundo. El hombre actúa desde la autonomía, porque esa es la forma correcta de ser hombre, y la mujer actúa desde el cuidado, porque esa es la forma correcta de ser mujer. El fai o que lle sal dos collóns, e ti, como dixo outro, como te manipula, pois quedas aí. Tremendo artigo. Problema que vexo eu hoxe, volvendo ao principio, é o que di ese psicólogo. Agora, para falar de violencia emocional cara ás mulleres nos vínculos, da carga de coidados nas mulleres, pois xúntanse 4 psicólogos e ben, como dixo outro, falan diso, desa violencia, desa desatención e do uso das mulleres a todos os niveis desde unha perspectiva da psicoloxía e da saúde mental que pon o foco nas carencias deles, que é un pouco como pobriños. Sí, hai que entendelos. Sí, despois falan de que eles iso poden no traballar e despois temos todo un mercado que lle di ás mulleres como actuar con este tipo de homes que son a maioría, salvando os que chegada a unha idade lles dou por madurar, que son uns poucos, pero como elas teñen que educalos. É como cando lle tiñan que dicir tes que facerte cargo, pois non sei, de estender a roupa. E lembrarllo cada vez que poñían a lavadora. Vale, pois agora hai todo un no que tes ao paisano aí, pero tes que facerte cargo de estarlle lembrando como te ten que tratar.